As obras de reforma e mellora de instalacións que permitirán o traslado do materno infantil están próximas a rematar nas plantas primeira e cuarta do edificio Cristal e na primeira planta do edificio cirúrxico. A Xunta está a realizar estas obras de adaptación dos espazos provisionais cun investimento de 2,7 millóns de euros. O obxectivo é mellorar a calidade asistencial grazas a unhas instalacións máis modernas, accesibles e tecnolóxicamente actualizadas, cunha mellor comunicación interna e adaptadas ás necesidades clínicas actuais. Estas actuacións, que estarán dispoñibles a finais deste mes de xullo, van posibilitar o traslado dos servizos de pediatría, xinecoloxía e obstetricia, o que permitirá gañar en espazo, modernidade e coordinación dentro do plan de reorganización de espazos promovido pola Xerencia da Área Sanitaria. Así, as novas unidades de hospitalización do Servizo de Pediatría van ocupar a totalidade da cuarta planta do edificio Cristal. Nelas vanse habilitar as novas áreas de hospitalización pediátrica, neonatoloxía e unha UCI pediátrica completamente equipada e integrada na renovada unidade de cuidados intensivos do hospital. Asemade, estáse a completar a reforma integral da primeira planta do edificio Cristal, que vai acoller o servizo de xinecoloxía e obstetricia, que contará na súa ala esquerda con área de probas diagnósticas, consultas externas e administrativas, e na súa ala dereita contará cunha renovada unidade de hospitalización tamén próxima a rematar. Tamén se está a adaptar de forma provisional a unidade de cirurxía maior ambulatoria para utilizala como paridoiro, mentras se conclúe a construcción da nova unidade de obstetricia do edificio cirúrxico.